Non. Cualquier día. Estamos todo o mundo. Ben, pois moi bo día, imos dar inicio a esta sesión plenaria e infelizmente continuamos levantándonos pois todas as mañás con noticias de feminicidios e imos volver a agardar un minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero. Ben, pois imos agora coa orde do día. Temos dous puntos nesta sesión extraordinaria, os dous referidos a cuestións de xestión orzamentaria por decisión conxunta das persoas que conformamos a corporación. O debate vai ser único, aínda que logo a votación separada, e tamén teremos pois un pouco de xenerosidade cos tempos se alguén precisa algún tempo máis para facer uso das súas intervencións. O primeiro punto é a aprobación de expediente de crédito extraordinario 2026 CREX 02 de importe 3.409.270 euros con 12 céntimos, financiado con remanente líquido de tesourería para atender unha parte do saldo das sopas de 2025 e a totalidade dos pagos pendentes de aplicar de 2025. E o punto segundo, a aprobación de expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito para aprobar unha parte dos gastos registrados na conta 413 e contabilizados como OPA 31 de 12 de 2025 e outros gastos coa codificación 2026 REC 01. Ten a palabra o señor César para facer a defensa dos puntos cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Bon día a todos e a todas. Como ben se decía anteriormente, traemos aquí dous expedientes. O primeiro deles é un crédito extraordinario para dotar de crédito a 483 facturas e posteriormente poder aprobar as mesmas. Dos máis de 3,4 millóns deste expediente, deste crédito extraordinario, 918.000 euros xa foron aprobados e pagados polo Ministerio a través do mecanismo especial de pagamento. E nós, como Concello, tamén estamos obrigados a aprobar estas facturas, aínda que estean pagas. Desas 483 facturas, case metade son facturas de importe inferior a 500 euros. Estaríamos a falar de 235 facturas que representan 48,65% do total das facturas antes sinaladas. Entre 500 e 1.000 euros aparecen 37 facturas e entre 1.000 e 3.000 euros 93 facturas. Polo tanto, máis das 3/4 partes deste expediente son facturas de menos de 3.000 euros para as que se pretende dotar crédito. Estaríamos a falar de 145 empresas, das cales 53 teñen facturas de menos de 500 euros e onde a grande maioría das mesmas terían débedas por menos de 3.000 euros. Tamén hai que salientar, como xa se sinalou anteriormente, que nesa relación de facturas deben ser dotadas de crédito 72 que xa foron pagas mediante o mecanismo especial habilitado polo Ministerio de Facenda, sumando en total 918.354,77 euros. Neste caso, o Concello de Santiago está obrigado a aprobar estas facturas para as que nestes momentos pretendemos dotar crédito. Canto ao segundo expediente, un expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, o obxectivo é aprobar unha indemnización para 343 facturas que fan parte del.
Destas 343 facturas, case metade corresponden a facturas de importe inferior a 3.000 euros. Estaríamos a falar de 164 facturas, que representan 47,81% do total. Trataríase de 197 empresas que prestaron servizos a este Concello para os que se aprobaría unha indemnización por estes servizos ou subministracións. Todos estes contratos contaban con crédito suficiente a final de ano e foi aprobada a súa autorización de gasto. Moitos deles son contratos necesarios para seguir prestando servicios esenciais como son os de extinción de incendios e salvamento ou da policía local. Outros son servizos imprescindíveis para o funcionamento habitual do Concello, como suministracións de enerxía, servizos de vigilancia e seguranza, limpeza, aplicacións informáticas, etc. Tamén existen facturas de servizos á cidadanía, como pode ser a recollida de residuos. Hai que salientar que nesta relación de facturas existen 76 que xa foron pagas a través do mecanismo especial de pagamentos habilitado polo Ministerio de Facenda, sumando na súa totalidade 481.281,53 euros. Neste caso, o Concello está obrigado a aprobar estas facturas. Por todo isto, agardamos o voto favorável de todos os grupos, concelleiros, concelleiras deste pleno. Moito obrigado. Obrigada, señor Muiños, cando queira. Bo día a todas e todos. Vaya papeleta lle tocou ao seu señor César defender neste salón de plenos dous novos expedientes económicos que deixan as claras o descontrol na xestión contable que vive este Concello. En total, 5 millóns de euros de facturas impagadas. Débedas que permanecen nun caixón porque non hai quen as tramite ou porque se fan con vicios de procedimento, excedendo aos límites dos contratos menores ou porque non se regularizan os servizos en precario. E só por aclaralo, facturas que non dependen da xestión de Facenda, senón de cada concellería e área implicadas na xestión municipal. E vaya papelón, me imagino tamén, do Partido Popular, que os intentará atacar o goberno local e lavarse as mans cunha abstención que só se producirá a menos que me sorprendan, porque nós xa anunciamos agora o noso voto a favor. É importante revisar a hemeroteca para saber que sempre temos que ser nós as que damos o paso ao fronte e que, co noso voto afirmativo, desbloqueamos os expedientes que, de abstérmonos, seguramente quedarían bloqueados. Como ten pasado nos últimos meses, lamentablemente, a decisión de hoxe non é a mellor. O que deberíamos facer é absternos, como fixeron vostedes, BNG e CA, sempre que estiveron na oposición. Pero nós nin gobernamos como vostedes, nin facemos oposición como vostedes. Afortunadamente, sabemos estar á altura das circunstancias. E hoxe votaremos a favor porque as empresas, os autónomos, as asociacións ou as comunidades de propietarios as que se deben cartos non teñen culpa do fracaso da súa xestión económica. E se traballaron para a administración pública, deben cobrar. Pois como cobran a final de mes os altos cargos, directores de área e coordinadores que vostedes nomearon neste mandato, é que, vistos estes expedientes, son seguramente os cartos peor investidos deste Concello. Quero que quede claro que hoxe estamos ante dous expedientes distintos e, polo tanto, tamén estamos aprobando dúas cousas diferentes. Por unha banda, aprobamos un crédito extraordinario, é dicir, habilitamos crédito orzamentario para poder atender unha parte das obrigas pendentes da aplicación orzamentaria do 25. En palabras sinxelas, hoxe poñemos os cartos no orzamento para poder despois pagar esas débedas. Pero iso non chega, porque tal e como recolle o propio informe de intervención, esas débedas carecían da correspondente anotación contable no exercicio ao que pertencían. Polo tanto, a súa imputación ás partidas orzamentarias que os habilitamos terá que realizarse mediante un futuro expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, no que xa veremos cal é o noso voto. E sobre o recoñecemento extrajudicial de crédito de casi 2 millóns de euros tamén hai moito que dicir. En primeiro lugar, porque é un retrato fiel do desastre da súa xestión contable. Hai facturas de apenas 10 euros xunto a outras de varias decenas de miles de euros. E isto é a demostración de que aquí non fallou un expediente illado, senón unha forma de xestionar. Resulta preocupante, por exemplo, o que sucede na área de infraestructuras.
Vemos varias futuras relacionadas co Palacete do Espiño. Todo indica que estamos ante gastos que seguirán aparecendo mentras non adoten unha solución definitiva. E recoñecemos que non vemos preocupación pola súa banda para adoptar esa solución final. Na área de dinamización económica tamén atopamos unha situación difícil de explicar. A maior parte das facturas corresponden á campaña de Nadal do 2025. Vostede quería aquí parecerse a Abel Caballero, pero ao revés. En Vigo xa están colocando as luces do Nadal de 26 e aquí ainda estamos pagando as do 25. Pero, sinceramente, o que máis nos preocupa é a proposta correspondente á área de coordinación xeral. Nada menos que 45 facturas procedentes da Dirección Xeral, unha estrutura creada por este goberno dotada dun alto cargo cun salario moi elevado e que supostamente nacía para axilizar a administración. Pois ben, esa coordinación xeral acumula alrededor de 150.000 euros en obrigas que, segundo informe de intervención, presentan irregularidades tan graves como o fraccionamento do obxecto de contratos mediante sucesivos menores en lugar dunha licitación única, a superación dos límites económicos propios do contrato menor ou a realización de prestación sen cobertura contractual. Ese é o balance da súa gran reforma administrativa. A señora San Martín decía nos primeiros 100 días de mandato que estaban traballando nas cousas que non se vían, pero que eran imprescindibles para que a administración funcionase mellor. O problema é que 3 anos despois segue sen verse. Me descontase. Porque a realidade é que só empeoraron a situación do Concello. Aprobamos hai un ano un plan económico e financiero por incumprir a sustentabilidade económica e o Estado tivo que adiantear recursos nos últimos meses para pagar aos provedores aos que vostedes lle deben facturas. As cifras falan por si soas. A liquidación do exercicio 2025 deixa un remanente líquido de tesorería superior aos 32 millóns de euros e, ao mesmo tempo, máis de 13 millóns de euros en obrigas pendentes de aplicación orzamentaria. É dicir, había recursos económicos, pero non había capacidade para convertelos en pagos efectivos. Non faltaba diñeiro, faltaba xestión. E detrás desas 13 millóns de euros hai asociacións, empresas constructoras, autónomos, escolas de animación sociocultural ou comunidades de propietarios as que o Concello lles debe o alugueiro dos locais que utiliza. E por iso a nosa posición só pode ser a do mal menor, a responsabilidade. Votaremos a favor porque pensamos nas persoas que levan meses agardando por cobrar e que non teñen ningunha culpa da desfeita organizativa deste goberno. E facémolo, ademais, con total transparencia, porque entre esas obrigas pendentes tamén figuran algunhas facturas sobre as que xa manifestamos públicamente as nosas reservas. Refírome ás correspondentes ao Servicio de Recadación da Taxa do Lixo prestado por Veolia. Trátase de indemnizacións sustitutivas sobre as que, cando chega o momento da súa votación específica, como xa ocorreu neste pleno con outras facturas idénticas, xa adiantamos que a nosa posición será a abstención. Pero hoxe non estamos decidindo iso. Hoxe estamos decidindo se os provedores, os autónomos, as asociacións e tantas outras entidades seguen esperando ou poden empezar a cobrar. E sabendo que a abstención do Partido Popular só se consegue con noso voto afirmativo, asumimos a responsabilidade de votar a favor. Porque nós non gobernamos como vostedes, pero tampouco facemos oposición como a vostedes. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra a señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Nos a verdade é que queremos centrar este debate en 3 puntos esenciais. Vaya por diante que vamos a votar a favor tanto do crédito extraordinario como do recoñecemento extrajudicial de crédito, porque a máxima do Grupo Municipal Socialista sempre foi hai que pagar polos servicios prestados. Pero queremos poñer o foco en 3 aspectos esenciais que poñen de manifesto a clara involución do Concello de Santiago, deste goberno, en materia de xestión económica. En primeiro lugar, a data da liquidación. A liquidación non é que chegue tarde, é que chega moi tarde. E estamos vendo que con este goberno cada ano chega máis tarde. De feito, xa sabemos que, de acordo coa normativa reguladora das facendas locais, a liquidación debe de remitirse antes do 31 de marzo, tiñase que haber remitido antes do 31 de marzo o Ministerio,
Bueno, a vista das datas nas que se firmou a liquidación, a vista da data na que entrou o expediente na intervención, é evidente que non se cumpliu este parámetro que pode ter, como sabemos, consecuencias orzamentarias na minoración das entregas a conta do Estado. É unha consecuencia que pode existir por non cumplir este formalismo, pero importante, con consecuencias importantes de non cumplirse. Pero que, ademais de chegar tarde, tamén incumple unha regra básica que establece a normativa básica de facendas locais. A liquidación debe ser posta a disposición do Pleno da Corporación na seguinte sesión que se celebre con posterioridade á súa aprobación. O ano pasado sí que tivemos acceso ao expediente de liquidación unha vez que se aprobou, pero a día de hoxe pois non tivemos acceso a este expediente de liquidación. Somos coñecedores das razóns que nos trasladou o concelleiro de Facenda, pero certo é que, sendo coñecedores, tamén é verdade que isto nos limita enormemente a hora de analizar o que aquí se trae, porque, dende logo, a nos o que nos interesa saber é de onde sae o remanente líquido de tesorería para gastos xerais e de onde sae o superávit. E, bueno, e tamén quero poñer de manifesto que, evidentemente, que a liquidación chegue tarde, ademais de que non nos den acceso ao expediente de liquidación completo, pois tamén ten consecuencias na xestión diaria do Concello. É dicir, as facturas da conta 413 non se poden pagar unha vez que a liquidación exista e, por outro lado, o préstamo que financia investimentos no orzamento de 2026 pois non se pode formalizar ou non se pode iniciar a súa tramitación hasta que a liquidación este formalizada. Polo cual, bueno, pois é unha mala nova e, bueno, a verdade é que cada ano, pois neste aspecto tan importante da xestión económica do Concello, pois vamos a peor. Outro aspecto no que queremos poñer de manifesto é que, si ben o remanente líquido de tesorería para gastos xerais aumenta, sí que é verdade que obsérvase pois un comportamento distinto do superávit en termos de contabilidade nacional. No ano 2024 tiñamos un superávit de 3,68 millóns de euros. Ahora temos un superávit de apenas 1,64 millóns de euros. Isto nos está demostrando algo que é evidente, que a capacidade de financiamento xerada durante o exercicio pois minorouse considerablemente. E nos preocupa este indicador a vista do incremento dos gastos correntes do ano 2026. E realmente este é un indicador a ter moi en conta e que ven de algún modo a corroborar todo o que vimos dicindo ou que viñamos dicindo en relación cos orzamentos de 2026. Non se poden dibuixar ingresos para cadrar os gastos, porque as consecuencias quizáis non inmediatas, pero no mesmo exercicio, pero no medio prazo, pois as consecuencias pois poden ser negativas para o Concello. Eu creo que a alcaldesa e o concelleiro de Facenda e os concelleiros de Goberno o saben perfectamente. Hai que actuar con responsabilidade na previsión de ingresos e na previsión de gastos, porque facer o contrario pois tráenos a este resultado, que a capacidade de financiamento no exercicio orzamentario redúcese considerablemente. E, bueno, e por último, poñer o foco, bueno, no recoñecemento na conta 413. A ver, a conta 413 sempre vai a existir, eso pues, é inevitable, vamos, é difícil poñela a cero. Pero o que debe de facerse é minorala. Hai que regularizar contratos, hai que evitar a adquisición de gastos sin partida orzamentaria, hai que evitar a adquisición de gastos sen contratos, e o certo é que isto en concreto pois non é responsabilidade do concelleiro de Facenda.
Isto é responsabilidade do conxunto da organización municipal que conta coa maior estrutura directiva da historia, con lo cual, bueno, pois o que non pode pasar é que o recoñecemento extrajudicial de crédito, en lugar de ser un mecanismo excepcional, pois se converta nunha pauta habitual, a pesar de que o Goberno pois conta coa maior estrutura directiva da historia deste Concello. Grazas, señora Val. Señora Ferreiro, cando queira. Bo día a todas e a todos. Se hai algo ao que este goberno nos acostumou nestes 3 anos de mandato é a demora sistemática no cumprimento dos prazos legais. Xa pasou cos orzamentos e agora coa aprobación da liquidación. Case 2 meses máis tarde que o ano pasado e en pleno verán. Se esperan un pouco máis, xa se xunta con Nadal. O calendario semella que lles funciona ao revés. E correndo agora traen ao pleno unha modificación de crédito extraordinario e un REC. Tamén o órgano de intervención manifesta nos informes o seu desacordo con esta práctica do Goberno de meter a calzador expedientes con tanto volume de facturas. Como dicía, por unha parte trae unha modificación para habilitar o crédito necesario para pagar máis de 3 millóns de euros que o Goberno non consignou crédito no orzamento e que se van a financiar con cargo remanente de tesourería. Remanentes ollo, como xa indicaron os meus compañeiros, que acadan unha cifra histórica, 32 millóns de euros, 9 máis que o ano pasado. Esta modificación afecta a máis de 400 facturas de distintas áreas, correspondendo máis de 2 millóns á área de sustentabilidade ambiental, servizos e infraestructuras. E, por outra parte, traen un REC de 331 facturas. Os importes máis significativos correspóndense coas áreas de dinamización económica con case 700.000 euros, seguidas das de cultura e dinamización cidadán e políticas sociocomunitarias, ambas as dúas con un pouco máis de 360.000 euros. Tanto a modificación como o REC amosan unha realidade que a ninguén se lle escapa: a perda da capacidade de xestión deste goberno, a incapacidade de pagar as facturas en tempo, como vemos que espera tamén avanzado o curso xusto antes das vacacións para tramitar o seu pagamento. Son incapaces de xestionar a tempo, pagando os provedores con anos de retraso mediante este parche legal do REC, un REC no que nos atopamos, outra vez, con facturas do ano 2023. Como se explica seguir tendo facturas no caixón despois de 3 orzamentos? Parécelles de bo xestor facer esperar autónomos e a PEMES de Santiago 26 meses para cobrar polo seu traballo? Temos tamén, como sempre, o abuso sistemático do contrato menor. O Goberno utiliza o REC para colar gastos recorrentes, fraccionamento de contratos ou contratos en cobertura contractual que deberían ser obxecto de licitación, como son o gasto recorrente en instalacións de ascensores en diversas áreas. Facturáronse instalacións que non estaban contempladas inicialmente no contrato e para os que non se tramitou a correspondente modificación contractual. O gasto en servicios de formación, de eventos, de consultoría, de suministración de equipamentos, de mantemento e modificacións de aplicacións informáticas, de servicios de comunicación, de creación artística, de estudos, de foros, os gastos vinculados á finca do Espiño, consumos eléctricos, aluguer de vehículos, etcétera. Pero quizáis o máis importante, outra vez máis, o Nadal. Un Nadal a dedo, e falamos de alrededor de 500.000 euros. A maior parte das facturas de finais de 2025 e principios de 2026 son relativas á organización do Nadal, do mercado das estrelas, da iluminación, da publicidade, todo alrededor do Nadal, e que se corresponden con unidades funcionais independientes que poderían licitarse por lotes. Sabendo que o Nadal chega todos os anos na mesma data, por que as empresas teñen que cobrar case un ano máis tarde mediante REC? Por que non planificaron e fixeron procedementos de contratación públicos e transparentes en vez de tramitar facturas de espaldas ao procedemento ordinario? En fin, estamos a falar de máis de 5 millóns de euros en facturas entre os dous expedientes. Poderán decir que o Concello dispón de liquidez e de recursos en caixa, pero precisamente por iso resulta difícil de xustificar que o período medio de pago se sitúe por encima dos 84 días. Santiago de Compostela é a cidade de Galicia que máis días tarda en aboar unha factura, atopándose ademais no top 10 de toda España. E dai que o Estado tivese que actuar a través do Fondo de Financiación a entidades locais para abordar o pagamento de alrededor de 8 millóns de euros en facturas pendentes. Non é unha boa noticia para Santiago.
Pero o retraso no pagamento a proveedores aínda ten outra consecuencia, que é a limitación de que o superávit se destina a inversións. É dicir, o diñeiro dos cidadáns queda bloqueado nos bancos en lugar de invertelo en proxectos sostibles que os nosos veciños necesitan hoxe mesmo. Esta é a política deste goberno. Recórdolles que pagar en prazo debe ser unha prioridade política real, non pode ser unha cuestión secundaria para ningún goberno municipal. Anunciaron medidas para reducir os prazos que non chegaron, 3 anos perdidos. Estamos a falar de prioridades, de organización, de capacidade de xestión. Como dixen anteriormente, o Estado tivo que rescatalos e non por falla de recursos, senón polo fracaso na súa xestión. É inadmisible que o Estado tivese que intervir para evitar que a quebra de autónomos e de PEMES, mentres que este goberno ten 30 millóns de euros no banco. Sin dúbida, é o maior fracaso económico da historia desta capital. O que hoxe vivimos neste pleno é a fotografía exacta de como levan gobernando Santiago nestes últimos anos. A súa folla de roteiro é sempre a mesma, chegar tarde a todo. Os orzamentos, a execución, a liquidación, o pago. Que se pode esperar dun goberno que empeza a traballar cando xa se consumiu medio ano? Pois espérase exactamente isto. Colapso, facturas irregulares e urxencias de última hora entrando xa en tempo de desconto. Moitas gracias. Grazas, señora Ferreiro. Pasamos á segunda quenda, tal e como acordáramos, non lle vou arrestar a ninguén o utilizado demais na primeira. Imos coa segunda, señor César cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Evidentemente, como calquera outra administración pública ou gobernos municipais anteriores, debemos mellorar a xestión. A xestión de todos os departamentos municipais e concretamente tamén a xestión económica. E así o estamos a facer. Tentamos sustituir contratos menores por licitacións. Tamén implantamos neste mandato os anticipos de caixa fixa para xestionar gastos de reducida cuantía e que minorarán igualmente o número de facturas en expedientes semellantes aos que traemos a este pleno. De calquera maneira, é importante salientar que licitar todo, por exemplo, o Nadal, señora Ferreiro, por moitos lotes que inclúan os pregos, íase reducir moito a pluralidade de microempresas locais que poderían participar nestes servizos, como fixeron ata agora, e, polo tanto, reducir o valor acrecentado económico da nosa cidade. Con todo, o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito aparecen contratos que durante o exercicio pasado nin a propia xurisprudencia tiña un posicionamento homoxéneo, como demostran as visións contradictorias sobre a posibilidade de acudir á contratación menor para a satisfacción de necesidades recorrentes que teñen o informe 50/2025 da Comisión Permanente da Xunta Consultiva de Contratación Pública do Estado e a sentenza do Tribunal Supremo 1620/2025 de 11 de setembro. De resto, a día de hoxe, levamos pagado máis de 34 millóns de euros en facturas. En comparación co mesmo día de hai un ano, 7 millóns máis. Señor Abal, vostede coñece porque non se puxo a disposición dos grupos a liquidación. Estamos pendentes de correxir os datos da liquidación de 2024 para, polo tanto, cumplir o teito de gasto como así recollen os informes da intervención municipal. No propio expediente de CREX, señor Abal, aparece un resumo do remanente líquido de tesourería e do resultado orzamentario, polo tanto, non lle faltou información completa desta liquidación. Os datos da liquidación pois son positivos. Cúmplese a regra de gasto, unha vez correxidos os datos errados da liquidación de 2024, existe aforro bruto por máis de 13 millóns, existe aforro líquido por máis de 3.600.000, temos capacidade de financiamento, como sinala o informe da intervención, o Concello non presenta risco de solvencia a curto e medio prazo, cumprimos a regra de gasto, o ratio de endebedamento fica moi por debaixo do límite legal, do 75%, estamos no 32%, e a débeda viva pois, é de 39 millóns. Existe equilibrio financiero a longo prazo
E, polo tanto, estaríamos falando dun resultado da liquidación orzamentaria moi positivos. Mudando de aspecto, que tamén xa se falou tamén durante as anteriores intervencións, convén salientar que vamos a ser o único ou dos poucos concellos que participamos no mecanismo especial de pagamento que vamos saldar a nosa débeda co Ministerio de 4,100 millóns de euros antes do 31 de outubro e, polo tanto, non vamos a pagar nada de xuros por este financiamento. Tamén decir que para nós, a pesar do que se dixo en algún pleno anterior, participar neste mecanismo non supuxo ningún plano de axuste, non solicitamos ningún préstamo e, como digo, vamos a ser o único ou dos poucos concellos do Estado que vai liquidar a súa débeda co Ministerio antes do 31 de outubro. Canto ás OPAs, pois levamos pagado co orzamento de 2026 casi 200.000 euros, de financiamento afectados máis de 2 millóns con 3 de euros e OPAs correspondentes ao expediente 2026 INCOR 05 máis de 2.200.000 euros. O ratio de operacións pagas, aquel que mide os días que tardamos en pagar as operacións do ano corrente, por exemplo, en maio foi inferior a 30 días. O que nos está apalancando o período medio de pago son precisamente as operacións que veñen de atrás, as facturas que veñen de atrás. E, señora Ferreiro, nos 3,4 millóns de euros do crédito extraordinario, esqueceuse de decir que hai 1 millón de euros de facturas que vostedes non aprobaron durante 3 plenos, vale? Que está apalancando o período medio de pagamento, que tamén é importante resaltar. Con todo, o nivel de débeda comercial destes últimos meses estáse reducindo e, por exemplo, no mes de xullo reducimos a menos da metade a débeda que tiñamos en maio, que era de 14,7 millóns. Pasamos no mes de xullo a 7,2 millóns de euros de débeda. E así seguiremos durante o mes de xullo e os seguintes. Para finalizar, quero agradecer o voto positivo, afirmativo das concelleiras, do concelleiro non adscrito e do Grupo Municipal Socialista. Moito obrigado. Obrigada, señor Muiños, cando queira. Si vou ser moi breve. Señor Manuel César, a min realmente, quen lle escoito ahora nesta segunda intervención, eu non sei que facer. A esa persoa que me parou outro día pola calle que me di que me deben os bocadillos de protección civil, lle vou poñer esta intervención e quedará totalmente tranquilo. A esa persoa que se lle deben os calcetís de bombeiros, igual. A esa persoa que se lle deben 25 kilos de millo, factura tras factura, que está con esa impotencia de saber que lle poño esta intervención a ver si realmente se entera de algo. Mire, non se está a mellorar, non faga trampas ao solitario, esa o dixen na miña primeira intervención. Para vostede é complicado ter que justificar o injustificable, non? Xa lle digo, só dúas ideas, alcaldesa. Por un lado, non debe confundir a burocracia coa indolencia. Que haxa 32 millóns de euros acumulados na tesorería e 13 millóns en facturas sen pagar non é un problema do funcionariado, nin de intervención, nin da lei de contratos. É a prova empírica de que vostedes teñen os cartos no banco, pero son incapaces de xestionalos para que cheguen á rúa. Non falta diñeiro, falta esa competencia. Oxe o noso voto afirmativo, xa o digo, non é un aval para esa desastrosa xestión do goberno local. É un rescate a estes proveedores que nomeei antes e que vostedes teñen totalmente asfixiados. E nós, así o digo, asumimos o desgaste de votar a favor do que criticamos por pura responsabilidade institucional, así o digo. Pero hoxe temos un novo exemplo de que esas solucións máxicas das que tanto falaba a señora San Martín do BNG non funcionaron. Para nós é outro mito que cae. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Abal. Gracias, alcaldesa. A ver, pola información a que tivemos acceso da liquidación, non creemos que sean uns bons resultados. Remitímonos novamente o dato do superávit en termos de contabilidade nacional, que se reduce considerablemente en relación co ano pasado.
y eso creo que é un dato que debemos de ter en conta e vamos a ver como se comporta na liquidación do orzamento do ano 2026 que esperemos que chegue en tempo e forma, que non chegue con tantos meses de retraso como está a chegar esta liquidación. Polo tanto, a vista dos resultados é inevitable criticar a xestión económica que está a facer o Concello, que está a facer o Goberno municipal, pero o certo é que, como viñemos dicindo durante todo este tempo, que nunca vamos a facer dende o Grupo Municipal Socialista facer política partidista co pago das facturas a proveedores, nin con estas facturas que se prevén no recoñecemento extrajudicial de crédito, que se relacionan no recoñecemento extrajudicial de crédito que se somete agora a consideración do Pleno, nin con outras facturas, porque sempre cando se demostre que o servicio está prestado e así se deduza dos informes municipais que se sometan a consideración do Pleno, o que non vamos a facer é xogar co pan das familias, das empresas, solo porque o Goberno pois teña unha mala xestión, porque, bueno, dende logo o que temos claro dende o Grupo Municipal Socialista é que baixo ningunha circunstancia queremos perxudicar nin as empresas que traballan para o Concello nin os seus traballadores. Por lo tanto, como xa dixemos ao principio, pois vamos a votar a favor dos dous expedientes. Grazas, señora Val. Señora Ferreiro. Sí, moi brevemente. Eu só lles digo unha cousa: cumprir e pagar en prazo. Pagar de forma extemporánea en agosto ou en setembro o que se debeu de pagar o ano pasado, incluso en anos anteriores, é recoñecer que a súa xestión está fora de xogo. Por outra parte, anunciar o sentido do voto, como ben acertou o señor Muiños, pois vamos a absternos. Moitas grazas. Ben, pois moitas grazas, señora Ferreiro. Eu simplemente quero agradecer a facilitación destes dous expedientes por parte de persoas e grupos da corporación, de maneira moi especial as concelleras non adscritas e ao Partido Socialista por votar a favor, pero a todo o mundo en xeral por facer a facilitación destes expedientes, que é algo que sempre foi política habitual neste Concello. É dicir, que noutros mandatos sempre a idea que guiou foi que se puidesen facilitar ao final que se puidesen aprobar expedientes para poder pagar a todos os proveedores que facían ao final pois que suministraban ou prestaban determinados servizos ao Concello. Así que, sen máis, pasamos á votación. Señor secretario, entendo que podemos facer a votación conxunta tamén, polo que vexo. Sí, cando queira. Entón, votación do punto primeiro, aprobación do expediente de crédito extraordinario 2026 CREX 02 de importe 3.409.270 euros e 12 céntimos, financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais de 2025, para atender unha parte do saldo de OPAs de 2025 e a totalidade dos pagos pendentes a aplicar de 2025, e tamén votación do punto segundo, aprobación de expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito para aprobar unha parte dos gastos rexistrados na conta 413 e contabilizados como OPA 31 de decembro de 2025 e outros gastos coa codificación 2026 REC 01. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, concelleiras e concelleiro non escrito e Grupo Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbanse as dúas propostas. Moi ben, pois rematamos aquí a sesión. Que teñan todo o mundo unhas moi merecidas vacacións.